porque hoxe non estamos aquí por casualidade, senón estamos aquí como resultado dun traballo conxunto que levamos facendo dende o ano 2023. Naquel ano, cando se asinou precisamente tamén en este recinto un acordo que decíamos, e creo que con razón que era un acordo histórico e que era un proceso de modernización o máis grande dende a aprobación da LOCSE para o sistema educativo, decíamos que tiñamos que ir implementando de xeito progresivo unha serie de medidas que obviamente van orientadas a mellorar as condicións profesionais dos docentes e que tamén tiñan un impacto directo na mellora integral do sistema educativo galego. Dende o ano 23 ata hoxe fomos xa implementando e dando pasos firmes e reais en este ámbito. Ata o momento actuamos fundamentalmente no ámbito de infantil e primaria, aí está a reducción de ratios, aí está tamén os axustes horarios do profesorado, e noutros ámbitos máis transversais, como pode ser a atención á diversidade, co cómputo por 2 ou por 3 dos alumnos con discapacidade, e, por suposto, todo o que foi tamén a mellora da masa salarial en base á carreira profesional, se se quere chamar así, que se puxo en marcha naquel momento. Tamén naquel momento, no ano 23, se fixaba unha serie de fitos a desenvolver no ámbito de secundaria, que neste momento, en certa medida, son os que estamos implementando, son os que estamos avanzando. É dicir, ao final, o que dixemos que íbamos a facer ou estamos facendo son medidas reais que teñen favorecido e impulsado unha mellora integral do sistema educativo e creo que iso dá credibilidade a uns e quitan credibilidade a outros. Tamén non fai moito tempo, precisamente en esta sala, decíamos, as 4 organizacións presentes e tamén a Administración Educativa, decíamos que tiñamos aberto un proceso de diálogo entre as organizacións sindicais aquí presentes e a Xunta de Galicia para implementar unha serie de medidas, 3 medidas en concreto. Unha era o reaxuste horario, outra era a atención á diversidade e outra eran os ratios. Ben, hoxe, despois de pasar por a mesa sectorial e darlle formalidade a ese proceso de diálogo que se facía na Comisión de Seguimento do Acordo do ano 23, xa estamos asinando 2. Vamos a asinar a seguinte, unha vez que tamén pase por a mesa sectorial, supoño que dentro de moi pouco tempo, porque tamén é un compromiso que temos adquirido, neste caso, a Administración cos 4 sindicatos presentes. Creo que esa é a forma de facer as cousas. Podemos traballar conxuntamente, podemos dialogar, podemos acordar, podemos tamén, obviamente, discutir, é lógico e normal, en estos pero, ao final, o que importa é o obxectivo común que temos, que é lograr accións e procesos que vayan orientados a mellorar o proceso educativo en xeral e tamén, en particular, as condicións laborales dos docentes. Creo que hoxe damos fe dero, hoxe, en certa medida, apostamos por o diálogo e apostamos por poñer en marcha medidas reais que se van a implementar xa, no próximo setembro, e iso é a forma de facer as cousas. Nestes momentos, que son momentos moi complexos, onde se fala moito de muros, de levantar muros, se fala moito da confrontación, se fala moito da loita, creo que iso é unha forma de canalizar as inquedanzas que existen, en xeral cun percorrido corto ou cun percorrido irreal, absolutamente, e outra forma é a que estamos hoxe materializando, dialogando, confrontando ideas, confrontando demandas e poder chegar a un acordo que vai ser bo para os seus destinatarios, que neste caso son fundamentalmente os alumnos con necesidades educativas especiais que se suman a outras medidas xa implementadas e, por outra parte, os docentes de secundaria. Creo que, ao final, é un paso adiante na mellora integral do sistema, que, obviamente, nunca é fácil chegar a este punto, e eu quero agradecer ás 4 organizacións aquí representadas por vós a vosa altura de miras e ser conscientes de que o sistema avanza máis ou podemos avanzar máis se poñemos en marcha prácticas como a que estamos facendo neste momento. Creo que demostrades que estades á altura
da vosa responsabilidade e que estades traballando a favor dos vosos afiliados, obviamente, pero do conxunto do sistema educativo, con altura de miras e asumindo a responsabilidade que tamén é inherente a calquera representación como a que tedes vos nas vosas organizacións.